sabedes, é unha das corrutelas, ou non unha, a corrutela máis grande que hai en Galicia. E digamos que además de ser a corrutela máis grande que hai en Galicia, é tamén a que máis sangría nos fai aos petos dos ciudadanos, posto que como non era necesario o gas e nos lo impusieron por cacicada, ahora temos que pagarnos dos nosos bolsillos. Todos nós, todos os veciños e veciñas de Galicia teñen que pagar, e de Galicia e de todas partes, porque se nos está incrementando no recibo da luz, algo que non era necesario, nada máis para eles, para o seu peto, para os seus bolsillos, para as súas cacicadas. Por lo tanto, que sepan que aínda levando 12 anos como levamos, non nos amedrentamos, seguimos aquí con chuvia, con todas as dificultades que está vendo que houve este ano, e desde logo teño que decir outra vez máis que me sinto emocionada e orgullosa de que podedes chegar hasta aquí con esta chuvia e que vos vamos desde logo a agradecer toda a vida. Decir tamén que a cacicada do señor Fraga, que empezou na él, que a remataron os demais, que a siguen os demais, que todas as administracións que participaron e participan desta corrutela non nos van a calar, e que pedimos que haxe xueces como Xuez Castro, que esperemos algún día chegue a meter a infanta na cárcel, ou a hermana do rei na cárcel, e que haya xueces así que algún día tenga cara e digan que Reganosa non, porque Reganosa non está donde tiña que estar, está incumplindo. Reganosa está ilegal, e además de toda a corruptela que fixeron e de todo o diñeiro que nos sacan do peto, además de todo eso, además no, o máis grave é que poden impedir a vida de todos os ciudadanos que vivimos alrededor. Por lo tanto, Reganosa fora da ría unha vez máis. E agora vou pasar a miña compañeira Lupe, que ela profundizará máis nos temas económico e seguramente político. Eu solamente, con a miña emoción, volver a darvos as gracias a todos.